Bueno, pois damos paso á última parte desta xornada, como decía agora Diego, o peche clausura deste primeiro día do noveno Foro Territorios Patrimonio. Eu vou a captar un pouquiño os minutos iniciais deste peche para facer alusión a algúns dos temas que saíron vencellados coa actividade turística e demais, e que me apuntaron tanto Mario como Carlos. Non puiden estar este ano durante a xornada da mañá, entón perdín bastante parte do contido, pero sí que me trasladaron algunhas inquedanzas ou reflexións que se foron citando. Unha delas é que, bueno, que si é certo, sempre necesitamos unha estrategia, unha guía de ruta en calquera xestión, de calquera índole. E aquí é certo que, aínda que non teñamos agora mesmo, que vayamos planificando, porque esta é unha das grandes, digamos, debilidades que temos, non, de entidades de xestión como o Consorcio, mancomunidades turísticas que hai noutras partes de Galicia xestionando outros territorios, e que o financiamento é moi cortopracista, vale? Temos todos os investimentos e subvencións que xestionamos teñen prazos moi acotados, e fai que unha planificación estratégica que debería abarcar máis un período de temporada moito máis amplo sexa máis complexa. Pero, con todo, unha das vantaxes e unha das, digamos, oportunidades que nos brinda esta candidatura a Patrimonio Mundial, que dicimos que xa levamos moito gañando só sendo candidatos e independentemente dese veredicto que haxa de cara ao 2026, é que temos un plan de xestión desa paisaxe cultural, vale? Que xa é unha estrategia en si mesmo, que recolle os compromisos moito máis alá do que o eido do turismo, e aí, dentro do que podemos, dende o Consorcio de Turismo, que é unha entidade moi pequeniña, dun territorio pequeno, con unha estrutura tamén moi limitada, sí que nos estamos alineando con ese plan de xestión, e de aí, bueno, que concurriramos aos plans de sostenibilidade turística e asinar convenios xa non só coa parte da Axencia de Turismo de Galicia, sino tamén con outras consellerías e outras entidades, ou concorremos tamén a un MUVES do Ministerio en materia de mobilidade, é dicir, que nos vamos ubicando cos recursos que temos e ata onde podemos para conseguir ese financiamento que nos permita ir cumprindo o que se recolle nese plan de xestión da paisaxe cultural. E entre eses retos que están por diante, que penso que saíron hoxe, estaba por unha banda, e vou unilo o que comentaba o compañeiro Jonathan de Málaga, que falaba dun sistema de inteligencia turística, que agora nos estamos no proceso de licitación. É unha ferramenta que, dende logo, é moi necesaria, témolo dito moito dende diferentes destinos, que contar con datos para a xestión é algo fundamental. Entón, o que estamos a facer é intentar contratar ese sistema de inteligencia que aglutine ou que recolla datos que podan estar vencellados co desenvolvemento turístico da Ribeira Sacra, e especialmente, que tamén o comentaba el, a capacidade de carga do territorio, que é algo que de cara a sostenibilidade da parte turística é fundamental. Pois agora mesmo estáse redactando os pregos para a licitación deste contrato, e que se vai aliñar, por exemplo, co Observatorio de Turismo Sostible que comentaba o director de Turismo de Galicia, e con outros estudos e observatorios que xa están en marcha. O que intentamos é non é facer outra ferramenta máis, que se engada unha e que non este coordinada con esas outras, sino é recoller todos os datos, que a nivel do Instituto de Estudos Turísticos de España, a nivel de INE, a nivel dese Observatorio de Turismo Sostible, que recabe toda a información que poda ser de interese ou que xa este publicada e traballada, incluída a Ribeira Sacra, e que se volque todo neste sistema de inteligencia, e ao mesmo tempo iso profundizar na capacidade de cargas, decir, saber cantas persoas collen en cada momento, en cada recurso, en cada espazo en Ribeira Sacra. Outro dos temas, penso que saíu, é o da vivenda turística, que ben pudo sair tamén na mesa xusto anterior, na que estábamos debatindo sobre ese futuro da paisaxe viva, e como conseguir que as novas xeracións se asenten, e o da vivenda.
o da vivenda e a problemática que trae consigo as vivendas turísticas e de uso turístico, non? A destinos que, bueno, a uns xa consolidados e outros máis emerxentes, como podería ser o noso caso. A día de hoxe o decreto de vivendas turísticas delega nos concellos a capacidade de limitar, e dende os concellos sí que custa poñer eses límites porque é complexo, témolo comentado xa máis veces, é dicir, a un alcalde ou alcaldesa dicirlle que non á rehabilitación dunhas casas que están en ruínas nos povos e que teñen esa capacidade de embelecer ou de recuperar o pobo é moi complicado, non? Dicir que non. Limitar ese uso, claro. Temos que intentar que esas medidas que se poidan tomar de maneira conxunta fagan convencer a ese propietario de que a vivenda mellor que para uso turístico mellor é máis necesaria ou máis urxente que sexa para vivenda residencial, que é unha problemática que antes veíamos moi de lonxe en Ribeira Sacra e agora xa empeza a ser patente aquí. Bueno, pois hai un estudo xa realizado que se vai a compartir agora cos concellos no que se recollen unhas directrices de por onde poden atallar esta problemática, vale? E que, bueno, que cada un dentro das súas circunstancias, sabedes que son 26 concellos, pero moi dispares tamén en tamaño e en situación xeográfica, en recursos e en poboación, por suposto, entre eles. Entón, bueno, que cada un dentro das súas circunstancias teña, digamos, unhas directrices que se poidan seguir para ir solventando na medida do posible este problema. E despois estaba tamén o SAÍ, o tema da mobilidade e a accesibilidade. Bueno, sabedes, dende hai unhas anos estamos poñendo en marcha dentro da capacidade que temos e dos recursos cos que contamos, pois algunhas solucións de cara a esa mobilidade con servizos de lanzadeira, con sistemas de reserva previa. Temos que pensar que Ribeira Sacra ten bastante capacidade de autoxestionar esa ameaza de masificación que puidera haber, porque a orografía na que se ubican os nosos recursos e o tamaño das empresas e dos servizos da Ribeira Sacra é inviable que atendan, vale, a grandes grupos ou a grandes fluxos de xente. No Museo de Arxeriz collen as persoas que collen en cada quenda, no Mosteiro de Santa Cristina collen as persoas que collen en cada quenda, nos pantaláns e nos barcos o mesmo, é dicir, hai unha limitación xa de prazas e unha limitación de accesibilidade que, digamos, nese sentido, é unha vantaxe, non? Que non temos grandes infraestructuras e iso fai que tamén non atraigamos, como dicía Jonathan, a públicos moi masificados ou correntes de moitísimos turistas que non temos capacidade para ilo, nin é o que nos interesa. Entón, dentro do que se vai facendo con estes plans de sostenibilidade turística que estamos xestionando, vamos polo segundo, estánse poñendo en marcha proxectos pilotos para que intentar que neses momentos concretos do ano e puntos moi concretos do territorio onde hai esa imaxe de certa saturación, pois intentemos solventalo, facendo que os vehículos privados non cheguen ata eses recursos, se faga todo con servizo de uso público e intentar tamén ir traballando na habilitación de aparcamentos disuasorios que permitan deixar tamén os vehículos mellor estacionados e que vayamos coordinando unha rede dun servizo público que permita desconxestionar sobre todo iso, de vehículos privados os puntos máis sensibles. Concurremos, pero, bueno, intentaremos estar tamén noutras iniciativas para que esta mobilidade, ademais de facerse así de maneira máis sostible e desconxestionar, a podamos facer tamén máis respetuosa co medio ambiente e se poda facer con medios de transporte eléctrico. E para iso estáse traballando na redacción de proxectos para intentar levar a media tensión que é necesaria aos pantaláns e ter puntos de carga neses puntos onde a día de hoxe a potencia eléctrica é inviable para facer a carga dun microbús ou dun barco dun número de prazas determinado. Vamos facendo dentro dos recursos e da capacidade que temos paseniño diferentes digamos retos que temos por diante
ir atendéndos, dando pequeniños pasos, sin ter a capacidade o mellor que pode ter Málaga como concello e demais, que é unha envergadura totalmente distinta, pero que se están facendo, que se están atendendo estas problemáticas, aínda que moitas veces as solucións non veñan no prazo tan inmediato que moitas veces nos gustaría. E agora non resto xa máis tempo a quen se vai a encargar de facer ese repaso e esa valoración e conclusións, que están Carlos, como ben coñecedes, que é o artífice e o promotor deste Foro de Territorios Patrimonio e de outras iniciativas que ben coñeceredes sobre o territorio de Ribeira Sacra, e a Mario Crecente, que xa estivestedes con el na xornada da mañá tamén. Entre eles se van a encargar de facer esas conclusións. Vamos a dar paso primeiro a Carlos, e pecharía a Mario. Gracias, Alexandra. Bueno, o primeiro, un pouco, dar as gracias a todo o público que estuvo asistindo e atendendo un tanto a través das canles online como aquí presencialmente. Agradecer ás institucións que formaron parte deste Foro a Turismo de Galicia, Consellería de Cultura, e tamén o equipo de Irradia, a Marina, por coordinar tan fantásticamente este foro, e especialmente, a Mario, porque tivo unha participación moi activa na composición e na elaboración de todo este programa, Manuel Chaín e Alberto tamén, que sumaron para que a xornada de hoxe e tamén a de mañán poidan ser un éxito. Eu vou a pasar moi por encima en estas conclusións por diferentes puntos ou frases que creo que me chamaron un poquinho a atención e que seguramente Mario poda aportar ou reflexionar un pouco máis ampliamente, pero creo que coller así algunhas pinceladas un pouco de todo o que falamos hoxe a nivel moi sencillo, con titulares que creo que poden dar un pouco para resumir. A primeira, indo por orde un pouco de todo o que le ha pasado durante a xornada, esa frase da candidatura ao servicio da cidadanía, me parece unha frase clave para entender que o proxecto da candidatura ao Patrimonio da Humanidade e que a Ribeira Sacra tamén pertence un pouco a toda a cidadanía, que a habita, que a desenrola e que a convirte en un territorio de futuro. Outra das frases un pouco que viñen un pouco a colación desta última mesa, que ese crecemento de pernotacións moderado, ese control que todavía se está tendo sobre o crecemento que está levando a Ribeira Sacra e que creo que é clave para manter a identidade de territorio e para que non se convirta realmente en ese escaparate de fotografía únicamente eses miradoiros que son moi bonitos, pero que corren o risco de tapar un pouco todo o que hai detrás deses miradoiros. E creo que ser capaces de controlar este crecemento estable e moderado é esencial, e esos planes un pouco que desde o Consorcio e desde as institucións están facendo, creo que van a axudar a que sigan nesa línea. Me gustou unha das frases que se comentou esta mañán: a paisaxe e a velocidade de percepción a escala humana. É dicir, que realmente é unha paisaxe para ver andando, para ir a modo, para un pouco contrarrestar toda esa voráxine na que creo que se convirte cada vez máis a nosa vida cotiá, e creo que Ribeira Sacra pode volvernos a devolver un pouco esa conexión con esa velocidade humana que me parece moi interesante. Tamén esos programas educativos para conservar o patrimonio que na Alhambra tiñan como un dos obxectivos, e eu creo que tamén o que se comentou, que ese programa educativo moitas veces pensamos que é para os nenos, pero creo que é tamén para os adultos, e creo que eses programas para educar, a concienciar e a preservar o territorio creo que son claves neste momento. Me parece moi importante, e creo que se falou pouco, sí que en outros foros, dese sector vinícola que participaba aquí por María José e tamén por Juan Luis. Creo que Antonio tes un reto importantísimo, porque creo que o sector vinícola e ese Consello Regulador creo que ten que xogar un papel moi activo para asentar, eu creo que primeiro población, porque esa
capacidade de que eses sectores sigan tendo unha continuidade familiar importante, poñer en valor nos, bueno, a través de, temos a sorte de participar en diferentes proxectos culturais en sectores vinícolas dispersos, algúns xa moi punteiros a nivel internacional, como pode ser a Rioja Alavesa, outros que están todavía en desenvolvemento, e creo que aquí hai unha serie de oportunidades das que botar man. Por un lado, que todavía hai un sector vinícola que ten un relato que contar, é dicir, hai en outros sitios onde ese relato está diluído, son grandes empresas multinacionais e non teñen esa capacidade de contar ese relato, e eu creo que aquí ese sector é moi importante que conte ese relato porque darlle valor a ese produto, e aquí creo que cando nos traemos a alguén, tanto nos festivais como no foro, e descubre o territorio e toma un viño aquí, se dá conta de que é moi barato. E eu creo que ese darse conta de que estamos ofrecendo un produto de moita calidade por debaixo, creo, e é unha opinión, aquí seguramente podedes aportar vos vais, e creo que temos que dar máis valor a ese sector. Creo que nos, cando fomos a Rioja Alavesa, o tiña moi claro, as institucións nos dixeron queremos un festival como o da Ribeira Sacra para ter un público de calidade porque queremos vender máis caro, e era absolutamente decir, queremos menos público, pero vender máis caro. Eu creo que hai que procurar, porque esa é a forma de que haya xeracións novas, vexan eso como un motor de futuro, e creo que ese sector vinícola, e sobre todo creo que contar ese relato familiar que todavía todo o sector prácticamente ten é moi importante, me parece, para este proceso. Creo que a cultura é importante para desestacionalizar o turismo. Creo que estén abertos e que a Ribeira Sacra sea un espacio vivo, importantísimo para non entendela solo como un espacio que vir cando hai bo tempo. Eu creo que hai moito público, e creo que o exemplo de Málaga tamén nos lo demostrou, que hai moito público interesado en vir a ver cultura, vir a ver museos, vir a percibir que a Ribeira Sacra é moito máis que unha paisaxe ou un navegar polo Sil, sino que creo que eses traballos de abrir os museos, de que se mostre e de presumir non só os museos, creo que podo considerar a Gundibós como un espacio ou moitos outros que hai ahora mesmo, e sobre todo moitos proxectos que eu creo que están ahora mesmo florecendo. Arxeriz, que o ano pasado tuvemos a oportunidade de visitar dentro do propio foro, que é un espacio increíble. Creo que esa cultura para ter unha Ribeira Sacra activa durante 12 meses é clave. E despois, para min, un pouco, solo para finalizar, a verdad que despois de todo un pouco que se foi contando, na miña imaxen e na miña idea de Ribeira Sacra estaba visualizando como unha gran cidade, é dicir, ao final é un territorio de oportunidades, é dicir, antes, eu creo que fai 20 anos, a xente nova se iba a unha cidade porque creía que ali podía haber oportunidades. E eu estaba visualizando a Ribeira Sacra como as diferentes parroquias, como esos barrios que pode haber en Madrid, que te desplazas en metro para ir dun a outro e que non consideramos que unha distancia dunha hora sea elevada, e aquí creo que a diferencia que creo que esa mobilidade que é esencial para que os barrios se conecten, toda a Ribeira Sacra forme parte dun todo, donde toda esa oferta global de enoturismo, de museos, de actividades culturais, de festivais, de un montón de proxectos, se conciban como unha oferta dunha gran cidade que non ten nada que desmerecer. E creo que iso é un reto de futuro, e aparte de ser unha gran cidade, creo que elimina digamos, eses componentes un pouco máis dificultosos da gran cidade, porque creo que é bastante millor ir de un lado a outro camiñando pola Ribeira Sacra ou conducindo que por un metro soterrado e cheo de xente. Entón, creo que concebir un pouco todo ese espacio, e creo que desde aí os proxectos colaborativos e asociativos teñen moito que contar para que se entenda como un todo participativo e non como unha serie de accións inconexas, e sobre todo esa conexión entre os dous lados do río, entre as dúas provincias, creo que é clave para un desenrolo económico sustentable, e sobre todo para que a xente que ven de fora, e aí creo que entra tamén algo que se falou esta mañá, a necesidade de dar servicios para que ese público veña, a necesidade de que alguén que quera vir a traballar desde a distancia poda facer, creo que van ser retos
os que ten que afrontar. Pero bueno, creo que máis ou menos un pouco me quedo con esta serie de reflexións que seguro que Mario vai a ampliar e a mellorar para ter un pouco unha idea de o que foi a xornada de hoxe. Así que, Mario, gracias novamente por estar aquí, por acompañarnos. Nada, grazas a Carlos, a Marina e o equipo antes de nada, que son os que nos fan estar aquí hoxe, tamén o personal do Parador. Grazas ás autoridades, por orden, señor Merelles, que nunca falla cando dende a Consorcio de Turismo ou dende Ribeira Sacra se pide a súa atención. Tamén gracias a Javier Sánchez Gutiérrez, creo que tienes el récord de distancia, transporte y desplazamiento para haber venido hoy. Además hay que decir que Javier Sánchez Gutiérrez es un magnífico anfitrión con su equipo. Yo tuve la suerte de recorrer con él y su equipo los jardines de la Alhambra y es una de esas experiencias que recomiendo si podéis hacerla y con su guía y con su acompañamiento más todavía. Eu vou facer unha especie de resumen telegráfico. Palabras que se dixeron neste foro. Empezaba a concelleira de Monforte dicindo capital de la Ribeira Sacra, poñer en contacto os habitantes da Ribeira Sacra cos expertos, puntos fortes o compromiso de todas as administracións, Xunta, Estado, 2 deputacións, 26 concellos, candidatura única de España. Na primeira mesa salían as palabras reinventarse, autenticidade, boots, das que xa falou Alessandra, candidatura participada, orden e regulación, consorcio. Na segunda mesa falábase de antes mirábamos cara atrás, agora miramos cara adiante. Falábase tamén de paisaxe cultural, evolutivo e vivo. En esa mesa falouse varias veces desa mestura natural, cultural, intangible. Eu volvo á palabra que mellor define isto, que é herdanza, que é a traducción do inglés heritage, máis vinculado ao mundo anglosaxón que ao mundo mediterráneo, de patrimonio que posees. Penso que a palabra herdanza é moito máis fiel nese sentido. Falábase tamén, eu falaba da paracandidatura de todo isto que está a pasar despois. Encántame o nome da asociación que Severino e compañía crearon con Ribeira Sacra Next, que virá despois. Falábase máis adiante por parte de Rubén Lois que Ribeira Sacra nesa nova concepción permite volver ao lugar no século XXI. Falaba tamén de que os lugares necesitan contar. Eu penso que Ribeira Sacra está a suceder. Deixou un tema moi interesante que seguramente daría para máis debate, o diálogo entre os habitantes e os visitantes, que é un tema clave, que dende o Consorcio se empezou a traballar, por exemplo, co Departamento de ICOMOS de Turismo Cultural nunha recente visita. Falábase tamén de que as persoas se adaptan ou traballan para adaptar un entorno moi difícil ou excepcionalmente difícil. Falaba Javier tamén da que facer ou como seguir desenvolvendo esa conexión entre conservación e protección, que non é exactamente o mismo, para que un espacio se manteña vivo. Na mesa 4 eu destacaba algunhas frases, como decía María José Iravedra, geometrías de viñedos e arquitecturas del vino. Pareceume precioso o vídeo de Jorge, do colega arquitecto e pintor, pintado coa choiva de Galicia. Ese cadro xa me vades pasando unha copia, porfa, porque para a paisaxe da auga vennos maravillosamente poético e ten toda a contundencia. Juan Luis falábanos do viño como motor de cambio. Hai cousas que falamos habitualmente dende a candidatura que hai veces que parece difícil ver o que é consolidado e obvio, que é o papel que tuvo o mundo do viño en construir todo eso. E conecto saltándome o orden que se falou antes da tolemia. Eu quero lembrar aquí que os que montaron este tinglao chamábanse a eles mesmos os sete tolos, eses sete tolos que decidiron crear unha DO. Eu a Quiroga, que sempre lanza invites aos demais, eu lanzo xa yo dixen en privado, digo yo en público, a sala que lle falta ao teu museo chámase Sombras, Ecos e Olgas. El sabe de que falo, o persoeiro que eu descubrín tardíamente de Xosé Soto de Fión merece algo singular, porque a vida dese home, a súa evolución nos sitios e as figuras que pasou, eu penso que sería unha sala. Non sei se unha sala é capaz de contar a vida de Xosé Soto de Fión, non sei se é un filme, non sei se é unha serie de Netflix, pero eu esa sala Sombras, Ecos e Olgas penso que está chamando ás portas.
Falábamos despois moi rápido sobre turismo de Málaga como a cidade dos museos. Eu teño que decir que co traballo voso e de outros, Ribeira Sacra vai ser hoxe o destino dos museos, porque a cantidade de eventos, propostas e ideas relacionadas coa cultura nun entorno, digamos, rural e interior e de calidade inmensa. E tamén me encanta eso de Málaga, de All Around City. Eu tamén penso que Ribeira Sacra pode ser unha all around destiny, a pesares do clima, a pesares do tempo. É maravilloso tamén ver, para alguén que traballa neste mundo da planificación e de turismo, que por fin o INSTO da Organización Mundial de Turismo ten un valor e se aplica, como están facendo os colegas de Málaga. E agora que me enterei que temos a un xestor de turismo malacitano, a próxima foto que lle pedirei cando veña a falar con nos é que poña unha foto de Navia, que Málaga penso que ten promoción suficiente. Seguro que Navia de Suarna lle viña ben facer esa promoción. Para rematar, estamos na 9ª edición deste foro. Penso que todos esperamos que na 10ª teñamos que cambiar o título e se chame Foro Territorios Patrimonio Mundial, xa dunha vez, porque mira que non levamos anos pelexando por eso. Merecido, moi merecido. Lembrar ao mesmo tempo que España ten 35 sitios esperando por estar onde está a Ribeira Sacra agora e que no mundo hai 1798 sitios nunha lista indicativa, esperando, soñando con estar no punto. Pero claro, non é só estar, é querer ser. E por eso eu volvo a invocar ao noso Ministerio de Cultura, a Dirección Xeral de Patrimonio, ao noso embaixador auto UNESCO. Penso que dende a Xunta, dende o traballo que se fai desde aquí, está toda a carne no asador posta, todos os medios, quedanos unha serie de pequenos pasos para o final, pero a partir de agora estamos nas maus de esa institución que asinou o convenio, que é o Estado español que en 3 anos non presenta ninguna candidatura, e nas súas mans encomendamos o noso espírito, pero ese espírito vai estar acompañado, vai estar enriquecido pola participación de todos vós, e nada, esperando desexar que ese foro territorio patrimonio mundial sexa así dentro de nada, dentro de apenas uns 9 meses que temos de candidatura, un ano para a próxima celebración. Por último, do global ao particular, o xestor ou xerente do albergue Lemavo de Monforte me contaba esta mañá que tiña 14 peregrinos, escala de Málaga, escala de Ribeira Sacra, 14 peregrinos no camiño, hai máis albergues, pode haber máis actividades, pero encántame que deses 14 peregrinos había hoxe un coreano. Eu xa lle pedín, por favor, que a partir de agora a todos os coreanos que pase ten que tratalos especialmente ben, porque o ano que ven non xogamos moito en Corea, entonces, por favor, os coreanos, tratamento VIP, vale? Non se sabe que é tampouco, se coreano, non vaya a ser que teñan tanto aí. Hai que intentar que en Corea nos vexan o mellor posible. Nada máis. Gracias. Bueno, gracias aos dous. É difícil que queden cousas porque os dous fostedes moi sintéticos, pero penso que recollestedes moitísimo do comentado durante a xornada, así que, sin máis, curiosamente, casi vamos a cumprir coa hora do programa, que é un milagre, nun foro, pero agradecer a Irradia de novo esa aposta, a todas as autoridades e máis a todos os relatores que nos acompañaron nas mesas e, por suposto, a todo o público, que é o que tamén fai razón de ser destas iniciativas. Moitas gracias a todos.